A directora xeral de Administración Local, Marta Fernández Tapias, e o delegado da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, presentaron esta mañá en Portodosón os proxectos dos que poderán beneficiarse aqueles concellos que dispoñan no seu territorio de parques eólicos. A Xunta destinará a este plan en toda Galicia uns 11 millóns de euros, dos que aproximadamente 3 millóns serán para os municipios da provincia. Está dotado está na orden con 11 millóns de euros para toda Galicia. Esta orden se financia gracias ao canon eólico, unha lei que aprobou a Xunta de Galicia e que permite o aproveitamento deste canon eólico para poder realizar actuacións medioambientais e lograr o reequilibrio territorial en toda a comunidade. Estas actuacións poden realizarse tanto na línea competitiva como na línea non competitiva do fondo. Dese total, a comarca do Barbanza corresponderánlle ao redor duns 400.000. Entre as actuacións a realizar destacan a creación de ecopuntos de recollida selectiva de residuos nas novas áreas recreativas de Boiro, a compra dun vehículo destinado a labores medioambientais en Rianxo ou a mellora do saneamento da Figueiroa en Lousame ou da Ameixida en Ribeira, entre outros. Tamén hai unha actuación importante conxunta para a Mancomunidade de Concellos do Serra de Barbanza, que son actuacións de roza, limpeza en estradas, pistas e camiños rurais, coa posta en marcha e creación de puntos de auga municipais, recuperación ambiental tamén dunha mina e tamén distintas actuacións como pode ser colectores para a recollida de lixo cun investimento de algo máis de 200.000 euros. Unha das partidas máis elevadas destinarase a Portodosón, cunha actuación de mellora de abastecemento de auga, cun investimento duns 80.000 euros, dándolle continuidade a xa realizado o pasado ano. Unha inversión de 80.460 euros que o aproveitamos para seguir cambiando esas tuberías que tiñamos de favorecemento e máis modificar a centralita da etapa.